Damos la benvida ao San Froilán 2017. A festa chegou con bo tempo. Ata o día 12, Lugo presenta a súa cara máis festeira. Vai a ser un San Froilán moi animado, porque o tempo acompaña e para disfrutar dun San Froilán na rúa o que necesitamos é bon tempo. Ademais, é o que queremos, disfrutar da calle, disfrutar da xente, disfrutar de cada un dos espectáculos, das actividades, das máis de 200 actividades que vai haber en estes días. Primeiro abriron as casetas do polvo, as atraccións do recinto feiral. Hai que negociar, hai que negociar, pero bien, a diario. Montan un par de veces cada uno, 12 euros por aí. Solo montar e intentaremos venir todos os días, sí. E o arte San Froilán. Agora xa todo Lugo é unha festa. Ben, amena de momento, non? Sí, sí, teño planes. Pois nada, dar unha volta por los chiringuitos, pasarlo bien, disfrutar e nada máis. Este ano, encargada de anunciar o San Froilán, foi unha muller. Recomendaba Catón mesturar coas inquedanzas divertimento a cachón. En tempos de adversidade, festexar e estar coa xente é ben xenerosidade. Exaxerar a alegría resta de importancia ás penas como a noite a luz do día. A festa comeza o grande, cun concerto de Goran Bregovic, patrocinado pola Deputación. No día do patrón subirá ao escenario este prometedor cantante lucense. Estou moi contento porque actuar na miña cidade a verdade é que é un privilexio e a verdade é que estou emocionadísimo. O concerto creo que vai ser bastante emotivo, porque bueno, hai cancións que son moi emotivas e que eu creo que lles vai gustar a xente. Tamén haberá actuacións do discjockey Marcos Peón e a cantante Rosa Cedrón. Lugo disponse a vivir 9 días de festa nos que haberá verbenas e actividades para todos os públicos. Aínda que estes días non pareza outono, chegou San Froilán e todos nós, lucenses e forasteiros, estamos convocados a gozar da festa.